Cinema. ¡Bravo, bravísimo! César, vente para acá, por favor. Una noite máis, una noite máis. Había unha canción que decía así, ¿no? Una noite máis. Eu que sei. O que que, como se dicía na radio, cando falamos hai unhas semanas, estou recordo de cantalo, e creo que se titulaba, traducido así, o castelán era La tierra de las mil danzas ou unha cosa así. Sí. Eu cantaba no grupo. Non vou decir hai cantos anos, porque senón rifame a miña nai e diga, a miña nai ten unha teoría, dice, nunca digas que viste ganar a Maciel. Non sei por que pasei o castelán, que a miña nai falame en galego, pero bueno. Si dice, ti nunca digas que viches ganar a Maciel, porque senón... Estamos perdidos. Pois o que me vai decir a miña nai ahora o salir daqui vai me decir, é como non dixeche a Piñeiro que cantara contigo esta canción? É que me gustame moito. Bueno, preguntarvos que tal estades e que teñades ese sorriso. Como di todo o mundo, que está caendo, xa con eso tendes o ceo ganado. É decir, claro, é verdad, os artistas manter o sorriso a pesar dos pesares. Como está respondendo todos os cinemistas? Iba a decir cinemamanía, porque tamén é cinemamanía. Sí, temos uns amigos que son ciclomanía, non? Tampouco pasaba nada. Si fora cinemamanía non pasa nada, ao final somos como irmán. Responden a todo merchandising, a axuda, porque... Cando non se pode estar nos escenarios, tamén hai que comer. E claro, e hai que inventar miles de cousas, vos sempre
tedes unhas cousas maravillosas. Eu teño un complemento, porque sabes que a min gustame traer sempre unha cousa, e gustame que vayas complementando, que vayas completando esa colección de cousas, sí, dos cinemistas, como... A ver si nesta ocasión acertamos, porque vai... A ver. Creo que vai cos tempos, ademais. Sí, a ver, pues vamos velo. Bueno. Eu teño armaus que con isto de verdad, cos hidroxéis este do Navizo, xa non teño nin marcas, que barbaridade. Pues pa próxima van unhas luvas. Ah, que chulo, desta vai un puncho. Desta vai un puncho. Que bonito, moitísimas gracias. Vaya, no pone hora porque me mata Jenny Lowe. No, sí, claro, despois de peinarme. Esto é pa cando é. Pois vir aquí, con frío que fai fora. Inda queda moito inverno. Os cinemistas son, polo que saímos cada día, e sempre que nos chamades, en toda a televisión de Galicia, sempre que podemos, vimos por qué por ele, realmente. E máis, se me deixas, quería aproveitar para mandar un saúdo especial para unha cinemista que o está pasando un pouco mal, está hospitalizada neste momento, que se chama Brenda, que, bueno, eu sei que nos vai a ver, quero mandarlle un bico moi forte, porque aparte de ser cinemista, é romeísta, ou por decirlo, é romerista, así que, bico moi forte. Romero pa ti. Romero pa ti, é un berro de guerra que a mí sempre me encantou. Romero pa ti. Bueno, por Romero pa ti é... Contravento e marea, porque van facer un parte meteorolóxico, César. Ay, sí. Claro, é dicir, no mundo das orquestas que hai que... Chegas e, bueno, pois Deus manda o que lle parece en ese momento. E ás veces pois, manda treboadas e a veces manda pois, unha onda desas de moito Navizo de calor, non? Como se combaten estas cousas? É dicir, unha actuación en que chove... pois como se Deus tocara xuizo. Chove a reventar. Coinciden varias cousas malas ca choiva, neste caso, porque todo que sexa humedade ou todo que sexa auga, as pantallas de LED e todo eso sofre moito. Entón, ese día concretamente tivemos un pequeno percance cas pantallas e non funcionaba. Entón, tivemos que atrasar un pelín o arranque da actuación, porque estaba a chover moitísimo, hasta que conseguimos activar esas pantallas, non? O que quero destacar dese día era que todos os cinemistas de Lalín estiveron ali sobre media hora esperando co paraugas, pero todo o mundo pode corroborar que estaban todos ali, estábamos flipando, eso para empezar. Pero despois, cada vez, en vez de a choiva ir a menos, iba a máis. E nos, claro, despois de estar toda a xente esperando ali, non podíamos marchar. Entón, estivemos, e o que fixen foi coller un paraugas e iba tapando. Según cantaba Tamara, pois tapaba Tamara, tapaba a Basadre ou tapaba a Ana, non? Iba correndo la ponte. Eso é adaptarse ás circunstancias e, sobre todo, eso é moito oficio. Ainda que César é moi novo e a orquesta é moi nova, de xente moi nova, pero eso é moito oficio. De ir resolvendo as cousas. Aquí, ás veces, hai que ir resolvendo tamén sobre a marcha e non pasa nada, porque a xente que te quere entende perfectamente e non se van. É decir, sí, ademais, hai vídeos que o corroboran. O sea, se a xente quere velo, en YouTube teño. Non é? Ademais, hai vídeos que, ademais, creo que son do amigo Valeixo, que é un amigo noso personal, sube tamén, subiu eses vídeos, están aí, para verlos na súa canle de YouTube, Orquesta Cinema, creo que é Lalín, aí están os vídeos para ver que eso non é mentira, non é un chismorreo, é a realidade, eu correndo do lado para outro cá. Hai que recordarlle o mundo, e como che dixen na radio, creo que neste momento máis que nunca, desde os medios públicos, temos que axudarvos, e cando ofrecedes algo, servir de amplificadores, tendes un disco magnífico que ti me fixe, bueno, maravilloso, que fixemos aquí, que presentamos na radio, e que é o poder da actitude. Que é o momento. E é un momento de axudar, e é un momento de pasar por taquilla e disco, claro. Aí temos, ademais, como somos moito de coleccionar, xa sabes que trouxemos alguna vez hasta os cromos, non? De coleccionar. Temos todos os CDs, dendo 2015 ata este do 2020-21, aí para que a xente que nos queira apoiar nese ámbito, tamén con todo o merchandising que tanto nos gusta ter, aí está, Orquesta Cinema. É que a verdade, con que poñas Orquesta Cinema en orquestacinema.com, en internet xa está aí, xa te leva directamente á página. Bueno, seguimos bailando toda a noite. Que sepas que teño unha mensaxe de Raúl. O próximo día confirma, Raúl Romero está aquí con nos. Máis vos vale, porque outro día non xo dixen, pero claro, máis vos vale. Estivestes en Xaneiro, na Noite de Reis, na televisión.
Televisión de Galicia, sí, y estaba, digo, este bandido, como no venía colgo de oso palomo. Oye, Raúl, vale. Estás avisado. Estás avisado, Raúl. A familia también, vale, César. Muchas gracias. Gracias, Cinema. Estamos con vos enseguida. Ahora es momento de Agora o Nunca.